A poesía é unha forma de expresión que existiu desde tempos antigos e que evolucionou ao longo da historia. Aínda que algúns poidan pensar que a poesía é simplemente un pasatempo para os amantes das letras, o certo é que ten un valor moito máis profundo e significativo nas nosas vidas. Vamos a explorar un pouquiño por que a poesía é importante para o desenvolvemento persoal. En primeiro lugar, porque nos axuda a reflexionar sobre as nosas emocións e pensamentos máis profundos. Frecuentemente estamos tan inmersos na nosa vida diaria que non temos tempo para deternos e reflexionar un pouco sobre as nosas experiencias. A poesía dános unha oportunidade para facer precisamente isto. A través dela, podemos expresar as nosas emocións e pensamentos dunha maneira que é significativa e profunda. Tamén podemos reflexionar sobre as nosas experiencias e aprender delas. Ademais, a poesía axúdanos a desenvolver a nosa creatividade e a nosa imaginación. Cando lemos poesía, preséntansenos imaxes e metáforas que nos fan pensar en formas novas e diferentes. Estas imaxes e metáforas poden inspirarnos a ser máis creativos na nosa vida. A poesía, polo tanto, axúdanos a desenvolver a nosa imaginación e a transportarnos a lugares e tempos diferentes. Por último, a poesía baséase na utilización de palabras dunha maneira que é rítmica, musical e fermosa. Ao ler e escribirmos poesía, desenvolvemos a nosa capacidade para utilizar as palabras de maneira efectiva para comunicar as nosas ideas. Isto pode ser útil en todas as áreas da nosa vida. Ademais, a poesía é empatía, é desenvolver esa capacidade de empatía, é pensar en como pensan os demais, en como actúan os que nos queren. Cando lemos poesía, frecuentemente preséntasenos unha perspectiva diferente á nosa. Podemos experimentar as emocións e os pensamentos doutras persoas dunha maneira que é profunda e significativa. Este é un dos moitos textos que podedes encontrar en internet nunha páxina que se chama Mujimo, que basicamente parece un bo resume para comenzar o programa de hoxe falando de poesía. Hoxe, como vedes, falamos da palabra, falamos da poesía, falamos do primeiro encontro internacional da palabra e falamos cunha persoa que é tan internacional como o encontro en si mesmo. Ola, ola, boas, eu son Germán Esteve do Germano a Portuguesa e aquí estades unha vez máis neste vos espazo galaico portugués unindo ambos os lados, ambas as beiras do Miño, unindo voz a voz con temáticas de todo tipo. Hoxe, como vos digo, toca profundizar un pouquiño, sentadevos, poñedevos cómodos, falamos de poesía, de palabra e de reflexión. Estamos xa no 107.2 da FM de Radio Iariz, no directo, tamén nas plataformas cando vos pete escoitarnos. Estamos rodeados de Carlos, a un e outro lado do cristal, a un e outro lado do Miño, tamén seguro que nos estades escoitando. Estamos xa no directo, como vos digo, despois falaremos tamén línea directa con Portugal. Estamos con Rochi Novoa xa aquí nos estudios de Radio Iariz, xa tiñamos ganas de estar contigo, Rochi, boas. Boa tarde, que tal? Todo moi ben, e non sei se antes de nada se estás moi de acordo co que li na intro. Poesía é todas estas cousas ou é aínda máis ou é menos? Sí, a todo, sempre, din as mouras, e creo que aínda moito máis de todo iso. É como un resume, acabas de facer un resumo tremendamente bo do que podería ser, pero pode ser eso, e creo que aínda moito máis, non? Da mesma maneira que ti sentes, ves e vives de maneiras diferentes e con intensidades distintas cada día, non? Pois os poemas e a poesía é iso é moito máis. Por que nos costa, porque hai xente na que eu inclúeme tamén, que nos costa tanto entender a poesía? Isto quero dicir, isto é como cando vas a clases de piano ou de inglés ou de tenis. É dicir, isto hai que traballalo desde pequenos, non che veñen os 35 ou os 40 e de repente dis, vou iniciarme na poesía, ou sí? Ou sí. A ver, empezaches por unha pregunta ao principio de todo, non? E eu creo que partimos de algo moi básico como pode ser como nos presentan a poesía, non? De feito, eu creo que tirando un pouco
de pedras contra o meu propio tellado como mestra que me sinto. Creo que se cadra un dos principais problemas que sigue tendo a poesía a día de hoxe é esa presentación, non? E creo que ás veces todos temos esa lembranza, ese recordo de cando estudábamos aquela GB, non? Ou ainda agora a primaria e ás veces a secundaria, ese tipo de profesorado que parece que nos pide que saber todo sobre a poesía, se é unha ritma sonante, consonante, se é unha sinalefa, se os versos son alejandrinos. Eu cando chego a esas partes co meu alumnado, que quixera ser moi pan, que decirlle rompede esa páxina e tirade con ela, non podo facelo, non? Por dos libros en préstito, pero sí que me gustaría facelo. Por unha parte, eu creo que un día, cando me este xubilando, voume dar ese placer auténtico, decir rompede ese libro ou queimadio, non? Porque a poesía ten que ser tamén incendiaria, e creo que ese é un dos problemas, non? Eu sempre lle digo a xente e os profes, non? Cando me coincide así, digo, e tú te podes analizar toda unha novela? Todos os estilos, recursos e figuras literarias que están utilizando? Por que temos que disecar a poesía? Por que temos que maltratala? Non? Logo, outra parte que a min me parece que é algo que alonxa a xente da poesía, esa maneira xustamente unha vez máis de presentala en público, non? Cando facemos esos recitais poéticos, ás veces nos das mans, non? Collemos un micro e todos sin querer, pois pensamos que temos moito que dicir, e se cadra os tempos habería que medilos e presentalos dunha forma máis bonita, e tampouco hai por que explicar a poesía. Eu, por exemplo, a min oféndeme un pouco cando vou a escoitar poesía e o escritor ou a escritora me explica de que vai o poema, non? É como, non quero que mo derrames, eu quero sentir e pensar por mí mesma, non? Non quero que me estés dicindo, pois se non pon pés de notas nun libro, verdad que cando ti colles un libro para ler poesía no teu íntimo non necesariamente hai pés de nota que te vayan guiando ou te vayan levando a un sitio, non? Entón, eu creo que esos son dous factores de por que a poesía ás veces non chega ás masas, non chega a xente, e porque logo tamén parece que a xente que os poetas e a xente que escribe son así como moi bohemios ou que son un pouco estranos ou que son moi diferentes, e me imagino que sí, que haberá de todo. Ia che dicir, a poesía é de progres, é de bohemios, é de intelectuais? Sí, non, tal vez pode que, eu que sei, eu creo que a poesía é de todo o mundo, a poesía é da rúa, a poesía é dos intelectuais, a poesía é da política, a poesía é da natureza, a poesía é de todas as persoas que se queiran achegar a ela, que lle queiran tender a man e que estean dispostos a recibila, sin máis, non? Eu sempre lle digo aos meus alumnos, cando vou dar un obradoiro de poesía a instis ou a coles, é como, gustabas a poesía? Entonces todos digo, no, na gran maioría, non? E digo, bueno, pois eu veño aquí a tentaros convencer de que cando me marche a poesía vos vai a gustar, non? E descubren que lle flipa a poesía, porque esas cancións que escriben os seus cantantes favoritos, sexan no estilo musical que sexan, non deixan de ser poesías. Cando están namorados escribimos ou decimos esas palabras tan lindas ou mandamos esos whatsapps, non? Polas redes sociais, porque teñen moito que dicir agora tamén as redes sociais. Entón, ao final, sí que todos estamos prendados de algunha maneira, non? Entón, só é como non la presenten, creo. É dicir, Rochi, podemos chegar á xente nova máis alá de tecnoloxías que mola moito ou de, eu que sei, educación física que tampouco necesita. Podemos chegar, sí, eu creo que sí, pero unha vez máis está en como que iramos vender e como queremos transmitila. Elvira Sastre é unha tía que o está petando nas redes sociais. Se o dá conseguido é porque sí que é posible, non? Pois ao mellor teremos que aprender dela, habrá que seguila, non? Como fai? Cal é o seu... Eu creo que é a súa maneira de presentala, é a súa maneira de ensinala. Son a parte, podemos ver moitísima fotografía, non? Que están nesto, como se chama esta páxina, non fixen os deberes, como se chama? Bueno, non me lembro, hai unha páxina ademais na que moitísima xente descarga a típica foto con esas frases incendiarias ou de amor que compartimos despois por todas as redes ou por WhatsApp en función dos nosos momentos. Claro, iso é curioso, non? Porque o lema máis manido é poesía, non, iso a mí non me chega, iso é de pedantes, iso é de aburridos. E despois resulta que moitos dos rapaces cos que eu trato, e non tan rapaces, tiran de tatuaxe e tiran de lema. E a onde van os lemas? Ao recital poético de turno. Efectivamente. Collen a fraseciña que queda moi ben no teu brazo ou que queda moi ben de fondo no WhatsApp tamén. Tamén.
Ou que che vean moi ben para poder ti expresarte ou mandar aí un guiño a unha persona nun determinado momento, non? Sí, sí. Bueno, non dixen os nosos ouvintes, faleivos de Rochi Novoa, gran polifacética, mestra, pintora, cantora, poeta, escritora, confiteira, cuidadora, pincho de confiteira. Non sei con que nos quedamos. Tamén, bueno, pues habitual de Radio Ariz, nalgúna vez, moi activista en moitas causas, con que Rochi nos quedamos? Que Rochi se queda Rochi? Con que Rochi me quedo eu? Bueno, eu sempre digo que eu son filla da terra, e son nai, e son compañeira. E a partir vas de aí... recitar xa, vas recitar. No, estou falando. E a partir de aí, bueno, pues entendo que cada quen como prefira. A nivel, pues eso, a nivel tamén, por eso te chamamos, non? A nivel poesía, escritura, e un pouco a palabra, organizastes outro día en Xinzo de Limia para os ouvintes portugueses moi pertiño da raya co Montalegre, aquí cerquiña detrás os montes do lado de Ourense, do lado galego, organizastes un encontro internacional da palabra, participou moita xente, moitas e boas poetas e ponentes, Paula Nisa, Manuela Raíño, con quen vamos falar en breve, Teresa Soares, Xosé Casimiro do lado portugués, e do lado galego, pois tamén houve colaboracións interesantes. Contanos un pouquiño, bueno, de onde ven un pouco o interese para organizar este tipo de encontro? Pois o interese viña en que fose eso, justamente, Germán, un encontro. O encontro é un achegar á xente, non? É un compartir e é un estreitar mans. Creo que neste caso Galicia e Portugal sempre se tenderon a man, entendémonos perfectamente. É dicir, a xente que veu outro día o encontro non cambiou ninguén de rexistro, houve xente que empregou o portugués, evidentemente, na maioría tamén o galego, e só unha persona o castelán, e nos podemos entender todos sin ningún problema, non? Porque temos, bueno, pues ese tipo de conexión que nos une de alguna maneira, non? E tampouco temos vivencias tan diferentes, non? Si temos que tirar outra vez a poesía nos fai sentir o mesmo aquí que na China, que en África, que en calquera outro sitio, non? Entón, eu creo que entre ese sentimento, entre a unión da palabra, era como necesario. Facíame moita ilusión poder eso, unha vez máis, como podería decilo? Porque non é traspasar unha fronteira, porque xa non temos, eu considero que nin siquiera temos esas fronteiras, non? Pero volve ser de un achegamento máis, é dicir, sí que é certo que se cadra polas zonas de onde estiven traballando, Vilar de Bos, sempre pegada á raia, bueno, cerca de... É que como sintes, nos facemos o abrazo da Limia, cando nos coles de Xinzo e demais, entonces é como realmente, como unha familia que temos dese outro lado, non? No que ás veces, pois creo que necesitamos que haxa un movimento un pouco máis lixeiro e sobre todo de poesía e sobre todo da palabra, non? Porque parece que sempre quedamos así un pouco orfos, non? Ou será que a min me parece que temos moi pouca poesía, habrá xente que pense que temos moita, pero a mí me parece que sempre estamos orfos, non? Na música, sempre estamos orfos na arte, sempre estamos orfos na poesía, sempre estamos orfos en todo eso que parece que diga a palabra cultura, que se queira encher así, parece que nunca hai suficiente. Inda que ás veces pode aparecer, e ás veces sucede, que hai eventos, non? Que se pisan uns aos outros, parece que collemos todos as mesmas datas, non? Pero, sin embargo, eu sinto que queda aínda moito por facer. E así xurdía un pouco. Buscabades esa reflexión, que esa pausa que non temos nas nosas vidas? Encontrástela? Eu casi non nos deu tempo, porque en realidade ao final o programa foi axustado, aí sí que tiña razón Carlos, de Xinzo, Carlos Gómez, que desde o primeiro momento dixo avanti Rochi, non puxo ningún problema, non? E colaborou a tope ca iniciativa. E sí que era certo que ao mellor o programa iba un pouco axustado, non? Porque houve unhas ponencias, despois un recital poético, e logo pois houve aí unha comida, non? Porque sempre creo que na comida nos adoitamos facer da comida
algo máis, non? Somos desa cultura onde as cousas boas pasan comendo, non? Onde se debate todo e aí se fan grandes amizades e se poñen por riba da mesa cousas importantes das que falar. Que che gustou máis, as ponencias, o festival poético, o recital ou a comida? Bueno, eu é que como son ben comedora digo que o xantar, sobre todo porque xa vouche decir por que o xantar, porque aí xa non estaba nerviosa, aí xa pasara a parte que eu entendía que era a parte miña da organización protocolaria, entón xa te podías achegar a xente toda que estábamos ali e xa podías apertar e falar e ter esa parte máis lúdica e máis sin que ninguén te estivera aí, non? Pois casi analizando cada palabra que decías. Ti xa tiñas contactos do lado portugués de outros anos ou foiche difícil chegar a eles? Non, tiña contactos, o que pasa é que este evento pois pasou así por varios momentos, entón a data que se barallaba e a xente que se falara ao inicio, bueno, pois houve aí un problemiña medio técnico, entonces fixo que decaeran varias personas. Entón, sí que é certo que chega un momento que polo día que era, que tamén se celebraba o Día do Libro e ese era un fin de semana complicado, bueno, pois que houve que tirar un pouco de amizades que nos puderan unir polo medio, non? E entonces, neste caso, botou unha man enorme Ribada, que bueno, é unha persona que vive tanto ou máis en Portugal como casi aquí en Verín, en Vigo ou en Madrid. Ele é un artista tamén multidisciplinar, plástico, bárbaro, que ten contactos en todos os lados e sí que facilitou, non, que esta xente toda pudera vir. E para min, por unha parte, foi tremendamente interesante porque non coñecía ningún. Entón, que traías a un encontro xente que non coñeces, a min me aportou esa parte de riqueza de dicir, pois está ben, porque non só podo estar compartindo tempo, non, ideas con xente que coñece. Entón, para min foi un abrir miras moitísimo maior. Cumplistes expectativas? Quedaches contenta? Bueno, repetirás segundo encontro? Repetiremos, porque eu son moi teimuda, son de que, aparte, cando pos primeiro é porque queres que veña un segundo, non? E despois do segundo, un terceiro. Quero dicir, volvendo un pouco á cuestión máis mística, se non acabamos de conectar, que sí que seguro conectamos cada vez con máis xente, pero se non conectamos con grandes masas, que, bueno, tampouco estes encontros buscan grandes masas, pero sí que buscan chegar seguro que a un pouco máis da poboación. Como podemos facer para... Bueno, dende logo ten que haber un replantaxamento, non? Quero dicir que de todos os eventos, de todas as cousas vas aprendendo. Isto pasou como co Tangaraño, con outras exposicións e con outras cousas. É dicir, tú podes imaginar algo e logo pues, sucede moi diferente, porque hai cousas que che se van das mans, outras que melloran, outras que... E todo é sempre moi mellorable, non? Entón, sí, haberá un segundo encontro e sí, haberá cousas que mellorar, tempos, palabras e demais. Para min é un gran erro que recite moita xente, decir que moitas persoas collan a poesía intensa. Permíteme que faga este xuízo persoal, non? Me fago responsable do que vou decir. A poesía intensa, Germán, eu en 2 versos contoche unha vida. Entón, eu teño que masticar a modo cando ti me recites a min ou cando ti me lees, sabes? Se tú me estás lendo en alto, eu necesito sintetizar eso. E se algo nos aporta a poesía, creo que esa tranquilidade e ese tempo. Eu non podo ler un poema, eu por menos, falo de min, e isto é persoal, porque haberá xente que sí que sexa capaz de facelo. Eu non dou lido un poema rápido como se lera, non sei, o titular dunha revista ou dun periódico, porque necesito tempo para asimilar o que me estás contando. Entón, ás veces se nos esquece que así como a mí non me gusta que me expliquen o poema, sí que me teño que lembrar de que eu vou dar moitísima información en moi poucos versos e que teño que dar tempo para que eso interiorice e para que eso chegue, sí? Entón, ás veces, sí que é certo que aí, pois, eu neste caso creo que tamén pequei desa parte ilusionada, sabes? De que viñera moita xente, que estiveramos moito xuntos, que dese cadra, non? Se fixo moi contundente, non? Entón, esa sí que é unha cousa que creo que hai que mellorar unha vez máis, ainda que o tempo estaba marcado. Menos xente intervindo. Permíteme que me poña aquí moi tremendo. Agora que falas de intensidade, así unha pequena reflexión que me ven á cabeza. Pode ser, corríxeme se me engano, a miña reflexión, pode ser que a poesía faga máis intensa a vida dos máis tranquilos
e que calme a vida dos máis frenéticos. Sí, tamén, como decía outra poeta, que cando te marches fai moito ruido. Sí, sí. Digo, porque igual ten o efecto contrario, non? Sí, calma os que somos así máis nerviosos que non paramos e sí que intensifica os máis calmadiños. Eu creo que, e volve ser unha opinión moi persoal, eu creo que a poesía ten que revolucionar, que a poesía ten que facer arder e ten que provocar, voume quedar ca palabra de provocar, o que sexa, pero provocar. Eu creo que algo sería moi pésimo, un que sería tremendamente malo, si en algún momento, cando se lee un poema, cando ven como lector ou ven cando un poeta recita ou intenta chegar ao público, que haxa unha indiferencia. Entón creo que hai que mirarse e que hai que repasarse moito, non? Porque eso, a poesía ten que ser unha revolución para ben ou para mal, que te calme, que te tranquilice, que te revolucione, que che meta formigas nas pernas, o que queiras, pero que che faga algo, porque senón o que nunca pode ser é neutra. Correcto, non debe de ser. Non debe de ser. Pode, por supoño que sí, pero non debe, baixo o meu punto de vista non debe. Falando de deber, debes ter colaborado últimamente tamén con as compañeiras as que saudamos desde aquí, as Mouras, tamén sí, esa faceta de cantar, non? Tamén cantastes elí. Sí. É que para min, bueno, creo que xa te dixen antes, non? Cando fago os obradoiros e isto, eu non sei, non son capaz de separar nunca a poesía de outras artes. Da música menos. E da música moitísimo menos, é dicir, porque a poesía xa ten sonoridade, o sea, xa se hai sonoridade e se hai un ritmo, xa é unha canción casi en si mesma, non? Outra cosa como ti toques ese poema en forma de pandereta, blues ou o que tú queiras, non? Entón, a min é tan necesaria a música, necesito tanto na miña vida, porque se me falta a música, é que eu non sei o que podería facer. Entón, non concibo que haxa poesía sin música. Entón, houve dous convidados que foron as Mouras, as miñas reiñas que levantaron aí o público como campeonas, e Andrés que el fai así uns temas boísimos tanto de Zeca Afonso como de Miro, en fin, é capaz de transmitir tantísimo cantando, faino tan ben, musicalizou moitos poemas, que era como moi necesario, non? Entonces o que íbamos facendo era pois un poeta e un tema de música, un poeta e un tema de música, un poeta e un tema de música, non? E é que eu creo que era necesario, e xa che digo, elas levantaron aí, bueno, elas, porque eu estaba ali con elas, pero elas levantaron a min a moral la vida e era a primeira vez que cantaba en público, entón, bueno, estaba moi nerviosa e sentínme moi arroupada. É que son moi mouras, elas son tremendas. Esas sí que tranquilizan, sabes? Son tremendas, son terapéuticas. Pois, precisamente, vamos cun tema das Mouras, que se chama Atalúa, e xa cruzamos a raya e escoitamos un pouquiño cuestións poéticas á portuguesa. Apártate, patriarcado, quiero llegar a Atalúa. Apártate, patriarcado, quiero llegar a Atalúa. Que se a niña saia corta, eso non é cousa túa. Que se a niña saia corta, eso non é cousa túa. O pasar por Camariñas, xa foi cambiando. O pasar por Camariñas, xa foi cambiando. As nenas quedan no río, pero xogando e bailando. As nenas quedan no río, pero xogando e bailando. Daremos de vosas mouras xa que queimaron por bruxas. Daremos de vosas mouras xa que queimaron por bruxas. Por todo que las loitaron, hoxe berramos na rúa. Por todo que
Sí, aquí continuamos neste especial de poesía co primeiro encontro internacional da palabra celebrado o 20 de abril en Xinzo da Lemia, pertiño da Raya. Estamos xa en directo cunha das participantes, con Manuela Raíño. Moi boas, Manuela. Sim, boa tarde. Un placer. Onde andas, Manuela? Onde te encontras? Agora estou no Alentejo. Moi ben. Mas vivo em Chaves. Chamamos un pouco para que nos contes que tal foi, como foi a experiencia deste primeiro encontro internacional da palabra. Foi uma experiência gratificante, foi bom. Foi pena ser tão pouco tempo, mas foi o tempo que foi o tempo possível, mas foi realmente uma experiência bastante gratificante. Non sei, supoño que fuches unha das que recitou, das que falaches. Não, eu fiz uma intervenção sobre liberdade e poesia e liberdade. Contanos un pouquiño, fainos un pequeno resume de xustamente cal é a ligazón aí entre poesía e liberdade. Eu foquei 3 momentos diferentes. Primeiro, ao estilo de homenagem, falei sobre a poesia medieval e a poesia, os cantares de amigo, que fazem parte da literatura galaica ou portuguesa e por isso eram um património comum tanto de Portugal como da Galiza. Falei de Dom Dinis e disse lemos uma poesia de Martim Codax, Ondas do Mar de Vigo. Depois foquei um dos aspectos que eu acho que na sociedade contemporânea é extremamente recorrente, que é o facto de dizerem que a poesia é inútil. E falei até que ponto, foi a questão de partida, até que ponto a inutilidade da poesia é ou não é real. E depois de dar vários exemplos, depois de falar da poesia enquanto comunicação, enquanto expressão do eu, enquanto apelo a um tu, enquanto referente e também relativamente à mensagem, chegámos à conclusão de que numa sociedade consumista como a nossa, a poesia é um momento, um refúgio, um espaço de reflexão, um espaço de meditação, onde aqueles que não conseguem pactuar com a sociedade atual tão consumista, tão imediata, tão virada para o materialismo e para o realismo, têm esse refúgio na poesia. Logo, a poesia não é inútil, é útil para muitos e é uma espécie de conforto para outros. Sim. Tu pensas... Depois falei da liberdade e da poesia de intervenção enquanto expressão dessa liberdade. Sí, foi só isso que eu disse. Dúas cousiñas, unha con respecto a inutilización, non, da poesía. Pensas, a inutilidade. Pensas que hai intereses por parte dos de arriba de que a poesía non entre aí no común, justamente esa idiotización da sociedade? Olha, da minha experiência enquanto pessoa de cultura, eu acho que a cultura é o patinho feio da sociedade atual. E é o patinho feio também a nível dos governos, porque é a única forma que as pessoas têm de dar vazão àquilo que sentem, aos seus sentimentos, aos seus estados de espírito e expressar o seu eu, e não o conseguem fazer. E não o conseguem fazer porque há tantos impedimentos e há tão poucos apoios à cultura que ela não é divulgada e fica circunscrita a um grupo muito fechado, o que eu acho que é extremamente negativo. Por isso é que eu digo... Há quem pense que a poesia é inútil, mas eu não concordo. E a nossa função, enquanto pessoas de cultura, é precisamente essa: divulgar, dar a conhecer e espalhar o que é a força da poesia. E justamente, Manuela, nos días que se comemora os 50 anos de abril, por que pensas ou por que nos comentas que a poesía é liberdade?
poesia é liberdade porque foi uma das formas de denunciar tudo o que estava errado naquela época. Foi uma das formas de dar a conhecer às pessoas que, para além da sordidez da vida, da pobreza, da falta de objetivos, da não consumação de determinados desejos, através da poesia, como forma de evasão, como forma de expressão do eu, nós podíamos dar vazão aos nossos sonhos. E por isso ela também está ligada à liberdade. Foi através da poesia, por exemplo, do José Carlos Dari dos Santos, do Manuel Alegre, do Zeca Afonso, a música de determinados poetas e trovadores, que nós conseguimos, de certa forma, ir minando todo o esquema que era a sociedade e era a ditadura do Salazar e de Marcelo. Como conseguimos, estamos aquí falando con Rochi nos estudios da radio tamén, como conseguimos chegar coa poesía á xente nova, aos máis novos? Manuela? Olha, eu da minha experiência que tenho, eu faço muitas coisas e trabalho muito. Trabalhava, agora não trabalho porque já não dou aulas, não é? Mas quando dava aulas, tinha uma preocupação muito grande em fazer com que as crianças a poesia fosse algo de que fizesse parte do seu universo. E parecendo que não, isso faz porque a poesia aprende-se a gostar, como tudo. Qualquer expressão cultural, se tu não perceberes qual é o objetivo, qual é a mensagem que está por trás dessa expressão cultural, tu não consegues, se não compreendes, não consegues gostar. A gente aprende a gostar. E com as crianças a gente tem que lhes ensinar, através das toadas, das canções de embalar, para os mais pequeninos, e depois mais tarde, através da poesia, com as rimas e tudo isso, levar a criança a apreciar a poesia e a ver a poesia como algo familiar e não como algo muito distante. E era isso que se faz e que se deveria fazer. Nem sempre se faz, mas porque há muitos professores de língua materna que não gostam de poesia. Mas pronto, o que vamos fazer? Que pensas? Não há nada a fazer, não é? Vendo... A poesia é assim, ou tu gostas ou tu não gostas. Claro. Vendo encontros como o do outro día, Manuela, que pensas que se sabe máis de poesía galega en Portugal ou de poesía portuguesa en Galicia? É um dos meios de divulgação. Nós temos na nossa cidade de Chaves a Festa da Literatura, em que nós também trabalhamos precisamente a poesia nas suas várias vertentes. Temos debates com poetas, muitos deles, temos poetas galegos que são convidados para participar nas nossas mesas de trabalho e, parecendo que não, isso faz com que cada vez seja mais familiar às pessoas a poesia. Grupos de jograis, exposições de poesia ligada à fotografia, poesia ligada à pintura, tudo isso são meios ótimos para divulgar a poesia e a literatura em geral, não só a poesia. Non sei, Rochi, se queres comentar algo a Manuela, saudala. Debo darlle a boa tarde, darlle as grazas unha vez máis, porque a verdade é que con Manuela foi todo tremendamente moi fácil e doado. Desde o primeiro momento estuvo Manuela aí dispoñible, ela encargouse de traer toda esa parte da xente portuguesa, de darlle todo o tempo as instruccións dadas e recibidas, o sea que foi unha maravilla. De feito, estivemos bastante xuntas na hora do xantar, verdad? Estivemos relativamente cerca. Sí. Teño unha foto de feito. Acho que o almoço foi uma continuação do festival. Sí, correcto. E da festa, não é? Do encontro. Sí, de feito teño. De certa forma foi. E uma das partes que eu mais gostei do vosso encontro foi a música. E eu acho que a música e a poesia estão de mãos dadas, não conseguem estar separadas uma da outra. Porque a música pode ser muito boa, se o poema que reveste a música, quando ela não é instrumental, claro, se o poema que reveste a música não é
um poema interessante e que não tem uma mensagem importante, perde muito, a música perde muito. E vocês, nesse aspecto, o vosso grupo foi fantástico e eu gostei imenso. Foi uma experiência muito gratificante. Ai, obrigada. Farei saber ás Não é para mouras. agradecer, é verdade. Manuela, vai haber un encontro internacional da palabra en versión Chaves, en versión transmontana? Nós temos a FLIC, que costuma ser em novembro. A FLIC é a Festa da Literatura. Muito provavelmente, agora que nós estamos interligados com o grupo da Roche, está no nosso projeto convidar o grupo de cantares para aparecer, para vir uma noite ou uma tarde, alegrar a nossa tarde uma tarde de poesia. Geralmente no sábado nós fazemos sempre as mesas sobre poesia. Uhum. Por exemplo, o Pedro Casteleiro, não sei se vocês conhecem Pedro Sí, Casteleiro. falamos con ele aquí no programa no Galiporto, falamos con ele, o presidente o secretario, penso, da AGLP. Ora, ele poeta também. já veio várias vezes à nossa FLIC. Se lhe perguntares o que é FLIC, ele de certeza que te diz o que é. Uhum. E foi precisamente, houve uma que a temática foi neorrealismo e ele veio-nos falar como ultra romântico e impressionista e o neorrealismo, quer dizer, foram várias correntes que deram o seu testemunho nessa mesa de trabalho. Uhum. Sí, no programa que fixemos sobre a Asociación Galega da Lingua Portuguesa, falamos con ele e máis con Concha Rousía, Concha, que non pudo vir, estaba convidada, que pero estaba convidada, ao final non pudo. Non puido. Tivo un problemiña de traballo e non puido asistir. Sí. Moi ben, Manuela. A mulher dele veio uma vez e cantou no sarau que nós tivemos, no jantar no jantar final, e ela cantou e foi dita poesia de vários autores. Foi também um encontro muito interessante. É assim, do que me estou a lembrar, assim, de um momento para o outro, não é? Uhum. Porque nós já vamos na 8ª edição da FLIC, da Festa da Literatura. Moi ben, pois Manuela Raíño, obrigadísimo polo teu tempo, obrigadísimo tamén por ter participado no primeiro encontro internacional da palabra, con este carácter, bueno, internacional. Obrigada eu por me terem convidado. Internacional ou transfronteirizo ou nin eso, festival galaico, que ao final facemos parte do mesmo. Sim, foi galaico, mas foi muito interessante e foi uma experiência muito gratificante. Sem sombra de dúvidas. Pois viva a poesía e viva os valores que nos deixa. Viva a poesia e viva a liberdade e viva o 25 de Abril. Sempre. Sempre. Abrazo, Manuela. Até a próxima. Aperta. Um abraço grande para vocês. Foi um prazer estar convosco. Igualmente, Tchau. Manuela. Tchau, tchau. Un bico. Tchau, Rochi. Un biquinho, Tchau, chula. Germano. Tchau, tchau. Moi ben, pois estivestes escoitando a Manuela Raíño, que participou no Encontro Internacional da Palabra. Xa sabedes que nos gustan sempre voces de un e do outro lado, iba a dicir do Miño, neste caso da Raya Seca. Continuamos aquí con Rochi Novoa, polifacética, poetisa, entre outros moitos quefaceres. Rochi, ben, todo ata agora, ben? Estás cómoda? Maravillosamente ben. Cara, estou casi como na casa. Moi ben, están sendo minutos vos de radio. Realmente queremos tocar un pouco temáticas diversas e a poesía é algo que para os que somos analfabetos na temática pois sempre nos costa un pouco máis, porque sempre vemos como algo demasiado profundo. Eu son un analfabeta, perdona, tamén na poesía, quere dicir, isto é un aprendizaxe continuo, que son unha descarada que coloco palabras, o sea, sin máis, porque eu creo que hai que ás veces pues, perder un pouco eses medos e
eso, ter ese descaro, non? De feito, sempre digo que son desas persoas que maltrata moitísimo a poesía, porque para min a poesía é unha terapia. E justamente, Rochi, nesto que falamos de rascar e de chegar e de profundizar, pensas que hai unha cuestión de xénero tamén? Pensas que a poesía está máis ligada ás mulleres ou non ten por que ser así, como nos educaron e punto? Non ten por que ser así, eu creo que como nos educaron. De feito, o que se está a dicir é que non hai suficientes voces femininas nunca en nada, non? O sea que seguramente, volvendo outra vez a vista atrás de cando ti estudaches e de cando eu estudei, pois quitándose cadra unha poeta ou dúas, verdad? Que no que todos podemos visibilizar facilmente, o resto todo que estudaches foron varóns, non? Non hai un nome dunha muller que non resoa mellor que non fora en lingua galega por excelencia. Ademais, o resto creo que todos pois eso, coñecemos homes. Quere decir que teñen máis menos sensibilidade? Non, é que simplemente pois o mellor foron tempos e máis. Que como podo decir eu que tú sintes máis ou eu menos ou viceversa que ti, non? E como podamos plasmar os nosos sentimentos, os que nos pensamos, a nosa empatía, a nosa maneira de ser, de querer reflectir e de deixar pegada. Eu creo que aí non hai competencia, non debería, va. Poesía e feminismo son sinónimos, Rochi? Tamén ten que ir collida a man, é dicir, si eu son muller e quero falar de min, expresome a través da poesía. A poesía feminista ten que estar escrita por unha muller, porque ninguén mellor que nós mesmas nos podemos entender. Pode estar na voz dun home, por suposto, pero quen mellor que non que representar esa parte, porque traía aí antes unha frase, non, que decía Rosa Verdel, de las niñas siempre dicen la verdad y a los 17 años no estamos felices y tampoco a los 27, non? Entón, un rapaz aos 17 anos é feliz normalmente. As rapazas temos outro tipo de visión aínda. Lamentablemente aínda temos outro tipo de afrentarnos a esa vida. É dicir, os nosos estímulos, o que nós percibimos é moi diferente a vos aínda. Ainda temos moito que andar. Entón, quen mellor que esa adolescente con eses 17 anos que escribir que é o que está pasando, e esa muller de 27 anos, non? Que quen mellor que elas para expresar justamente o que se vive a esas idades, non? Como é a relación da poesía co trauma, Rochi? Quere dicir, volvemos á poesía ou volve xente á poesía cando perde seres queridos, cando lle pasan situacións moi tráxicas? É un refuxo, falábamolo ao principio, en situacións moi determinadas da vida? É casa. Eu antes dixenche, non? Para min a poesía é terapia. Para min poesía é terapia. Entón, eu entendo que un poeta, ves? Por exemplo, aquí, vela aquí a diferencia de que eu sempre digo cando un poeta é un poeta, unha poetisa é unha poetisa de verdad, é esa persona que é capaz de escribir pois un poema, un texto en calquer momento e sobre calquer temática cando yo pidan. Eu non funciono así. Non sei escribir bonito, non sei escribir alegre, porque para min o bonito e o alegre quero vivilo, sabes? Estou no vivindo e é tan intenso que non necesito transmitilo, preciso toda esa enerxía para min, non? Sin embargo, eses momentos nos que ti decías efectivamente o que buscas é un refuxo, entón a poesía que se converte nunha terapia é motivo de sangrar, de escupir e de baleirar todo o que tes dentro. Estou pensando un pouco, casi sempre as miñas preguntas van en relación a o que lé poesía, non? O que se achega a poesía que non estaba nese mundo. Para quen decide recitar, para quen decide escribir, para quen decide compoñer poesía, é algún tipo de... velo como algún tipo de risco. Poesía é arriscar tamén, atreverte a... No meu caso sí, estou cho contando, falo de min, non? No meu caso sí. É un acto de valentía, é un acto de riscarte, de abrirte en canal. Eu sempre digo, utilizo esta expresión porque te abres en canal. Calquera persona que te queira escoitar ou que queira ler te está coñecendo de ti as mesmísimas entrañas, as dores máis intrínsecas, está sabendo o teu pensamento absoluto, ese sentir, esa maneira de saber con que potencia percibes as cousas. Mais sin dar detalles.
Refírome, todos os detalles sin un pouco nomes nin contexto. Eu escribo con bastante claridade, claro, non hai nomes nin contextos, pero eso é fácil de enfiar. Quero dicir ao revés das redes, non? As redes, cando vexo unha foto, estou dando moito contexto, estou dicindo, aquí estou con esta persoa en tal hora, en tal minuto, facendo isto, só cunha foto, só cun clic, que a poesía pode ter varias páxinas contando moito máis que se o debullas, seguro que chegas a como está esa persoa e a que lle está pasando, pero sin ese contexto da imaxe. Sí, bueno, e logo hai outra cousa moi importante, logo tamén porque a min me pasa, non? Me encanta ler poesía, pero non sempre ás veces tes os mesmos momentos nos que ese poemario que recibes nas túas mans, porque a min me pasa como lectora, ás veces non lle o momento, sabes? Entonces, hai poemarios cos que conectas como se os escribiras ou os viviras ti, porque é como estáme contando a miña vida, que ben está expresando o que eu estou sentindo, e outros, pois, como mellor non estás nese punto, e tes que volver a eles pasados un tempo, e logo tes outros que, por favor, persírguente toda a tua vida, non podes vivir sin eles, e tes que telos aí de cabeceira continuamente, non? Vou xa acabando, Rochi. Poesía moderna ou poesía antiga? É dicir, falábanos Manuela Raíño sobre cantigas de amor, maldicer e demais, refírome... helada de chocolate ou helada de amorodo? Se me gustan os dous, quero os dous. Non teño que deixar nada de lado, non? Correcto. Quero dicir, pero todo. a que chego antes? Porque tamén que me empecen as cantigas de amor, que, non sei, digo, desde o meu descoñecemento igual chego, desde os meus medos, que nos está escoitando, igual di, pois, sí, collo un texto de agora, máis ou menos con palabras de agora, e vou chegar máis fácil que non unha cantiga de 1314. Home, claro, e sobre todo se non está contextualizado, é dicir, se che leen algo que está totalmente descontextualizado, volvemos ao eido educativo, non? Eso é diferente. Pero si tú sabes presentar e somos capaces de transcribir esos poemas, porque non sei por que hai que escoller podéndotelo todo. Falábamos off the record sobre que a poesía debe ou pretende cultivar, defender e revolucionar. Sí. Aquí tamén máis vas decir o do xeado de chocolate de fresa. Sí, ten que facer todo é máis. Sí. Eu creo que é capaz de facer todas esas cousas e moitas máis. E moitas máis, sin dúbida. Non sei se tes algún dos teus traballos para recomendarnos ou algunha poesía en particular que sí que lle digas á xente tendes que tirar por aquí, ler isto, seguir a tal autora. Isto de recomendar algún dos meus traballos é como decir que fillo prefires. Eso non se di nunca. Nunca. Non, aparte é horroroso, non sei como. Non me atrevería a facer nada disso. Mas tes algunha obriña publicada? Ou... Teño unhas pouquiñas obras publicadas, entón, si queres, podeche deste último traballo de diagnóstico poético, pois ler así literalmente 2 versiños. Por favor. Sí. É unha boa maneira de acabarmos este programa. Vale, pois vamos. De memoria ou non? Sí. Sí, veña, va. Descoloca os versos e os puntos como un acto de rebeldía contra o monólogo. E o mellor sempre son os puntos suspensivos. Son os puntos suspensivos. Moi ben, pois ata aquí o noso programa de hoxe foi como a poesía. Pequeno, xa me babo. Pequeno, máis intenso, Roche. Emocionaches aí, Emocionaime. Criaturiña. Vamos a acabar outra vez cas mouras, cas túas compis e as miñas compis con ese tema co que iniciaban carreira, con Raiva. Temazo. Recordade que iso, a nosa recomendación, que vos acheguedes ao mundo da poesía, da literatura, da cultura, do todo o que significa pensar, reflexionar e estas cousas todas que nos fan máis humanos e mellores persoas. E escoitádenos como sempre, estamos en iVoox, Spotify, Pod Galego e Apple Podcast, seguidos nas redes, en Facebook, Twitter e Instagram, estamos no correo, para quen queira propoñer calquera temática, xa recibimos algún correiño, galiportuspodcast@gmail.com. Como sempre, tamén en Radio Ariz 107.2 con Carlos os mandos técnicos. Unha vez máis, obrigadísimo, Rochi. Parabéns polo teu traballo. Grazas. Polos teus múltiples traballos en todas as facetas da túa vida e en canto á poesía, pois nada máis que agradecerche outra vez máis esta perspectiva que lle das e este enfoque e a maneira de presentárnola. Fácil, digestiva e amena.
Que maravilla, así dá gusto. Oh, mete medo. Pois que as mouras vos deixamos con esa raiva, sacade vos a raiva por onde vexades, que vos vaya moi ben e seguimos conectados aquí no Galiporto. Chao, chao, obrigado. A raiva que eu